Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Rafa Cuiña, de Carla Reyes e de Xosé Antonio Perozo. Temos que falar de Cataluña, pero antes facemos unha parada no Parlamento Galego, onde hoxe había sesión de control o goberno. Falouse, entre outras cousas, da proposta de reforma fiscal que está estudando o goberno, encargada a un comité de expertos. Falouse tamén da situación económica, dicía Feijóo que Galicia segue en crise, porque os bons datos macroeconómicos pois aínda non chegaron aos fogares, nin as pequenas e medianas empresas, pero dicía que estamos mellor que hai un ano e peor do que estaremos dentro de un ano. O rifirrafe por aquí rin, logo xa me contarán. Bueno, o rifirrafe máis destacado, aínda que non foi unha sesión especialmente tensa en comparación con outras que temos vivido, produciuse entre a vicevoceira de AGE e o presidente da Xunta. Falaba Yolanda Díez de que hai desnutrición infantil en Galicia, aludía a un informe de Cáritas que di que hai un 20% de nenos en situación de pobreza. Feijóo recoñecía que hai problemas, pero lle pedía a ela e a oposición que non fagan lecturas apocalípticas de como está a nosa comunidade. Escoitámonos, logo comentamos. Non sei se vostede coñece que en Galicia vivimos nunha situación de emerxencia social. Eu non sei, señor Feijóo, se vostede coñece que hai nenos que xa nin siquiera poden facer unha comida diaria. Temos fogares con problemas, sin dúbida. Temos fogares con problemas de renta, sin dúbida. Temos un problema de desemprego en Galicia, sin dúbida. Pero, señoría, as descricións apocalípticas, ningunha. Parece vostede a Santa Inquisición. Moitas gracias, señoría. Bueno, pois aí estaba ese apelativo, non? Parece vostede da Santa Inquisición. Bueno, que dicías, Carla, mentres escoitábamos este fragmento de acontecidos no, lo que digo es que me parece que este tipo de debates lo único que hacen es sacar un titular y logran su objetivo, evidentemente, porque mañana la prensa titulará pues eso, que AGE culpa de la desnutrición de los niños gallegos. Yo creo que esta señora en primer lugar no sabe lo que es una desnutrición infantil, seguramente, ¿no? Y que pobreza y desnutrición infantil son cosas distintas, ¿no? Probablemente sí estamos de acuerdo en que hay niveles de pobreza lamentablemente en Galicia importantes, pero otra cosa es la desnutrición infantil. De todas maneras, a mí este tipo de debate no me convence. No me convence, creo que no aportan absolutamente nada más que tirarse unos a otros. Pois así somos dos mércores, non? Cando hai sesión de control, sí, non? Sí, no, yo entiendo que AGE no tiene otra cosa que ofrecer que una serie de adjetivos calificativos cada vez más estridentes, cada vez más dramáticos y más apocalípticos, como decía el presidente, ¿no? Pero eso no conduce a nada, eso no es una manera de hacer política, ¿no? Entonces, realmente lo que se consigue es que hablemos 5 minutos sobre el tema, que mañana efectivamente haya 3 o 4 titulares sobre ello y que pasado mañana pues nos hayamos olvidado. A ver, nestes 5 minutos que nos tocan, a ver, Perozo e Rafa, que pensades? Eu creo, coido que tanto a voceira de AGE como o presidente da Xunta de Galicia regan un pouco fora do texto, non? Creo que a desnutrición, pues seguramente non sexa tan, desnutrición dos nenos, non sexa tan grave como parece que quieren tirar dos datos de Cáritas, porque se hubiera 18.000 nenos en desnutrición en Galicia sería unha cuestión de absoluta emerxencia, non creo que se chegue a esos extremos, pero ao mesmo tempo eu creo que o presidente da Xunta, en vez de aportar datos, en lugar de ponernos en riba da mesa unha cuestión que é unha realidade, porque realmente pon o dedo sobre unha realidade, estamos vendo os problemas de pobreza que ten, se limite a contarnos la medalla del amor, o se te quero máis que onte e menos que mañana, o sea, todos estamos peor estamos mellor que onte, pero peor que mañana, non? Cuando realmente la situación de Galicia non é unha situación bollante en ningún sentido e estamos bastante peor que hai 4 anos e bastante peor que hai 8 anos, sobre todo incluso con las cifras macroeconómicas. Pero non vamos a entrar nesa discusión. Eu creo que este debate é moi importante. Creo que este debate de elevar ao Parlamento o sufrimento da xente, o sufrimento dos nenos, o sufrimento das familias, eu creo que é tan importante como discutir, pois non sei, sobre o peaxe dunha autopista ou sobre a forma en que se vai... Yo no digo que no sea importante el debate de fondo. Creo que é moi importante. Lo que digo es que el tono
un partido de la oposición la está, forma un partido de la oposición, no aportan nada. No, el tono de la voceira foi un tono absolutamente correcto, absolutamente correcto. No caso do presidente, o enfoque quizás, sí, no caso do presidente foi unha actuación crispada. É dicir, cuidado. E eu estou dicindo... A ver, deixade falar a Rafa, está aí pedindo que a imaxe, olvidémonos... No, a imaxe non é de Biafra. No, la que cae en el populismo es ella. A ver, Rafa, deixadme rematar. A ver, que remata Perozo, rápida. A imaxe non é de Biafra, pero a imaxe é dunha realidade de que neste país chamado Galicia, nesta comunidade chamada Galicia, hai nenos que pasan fame. Hai nenos que pola mañán van ao centro escolar sin desayunar. Hai nenos que a única comida que fan é a que lle dan no comedor do centro escolar. E iso, ao mellor de momento, non está producindo desnutrición, pero pode acabar producindo desnutrición. Digo que me parece unha exageración falar de 18.000 nenos desnutridos, pero digo que o problema da pobreza familiar está incidindo gravemente na saúde dos nenos. A ver, que está Rafael agarrando tamén, moi breve, Carla. Despois seguimos. Porque no se me ha entendido bien. Es decir, yo el debate creo que es absolutamente oportuno, evidentemente, porque la gente, los que están sufriendo deben estar en el debate en primera línea en la Cámara Autonómica. Ahora, ese discurso demagógico y populista de traer a 18.000 niños desnutridos sobre la mesa, a mí eso no me parece políticamente a la altura de un debate que se espera en el Parlamento. A ver, Rafa Cuiña, adiante. Varias cousas, vamos a ver. Os datos de Cáritas, que non é a organización calquera, revolucionaria, creo que Yolanda Díaz. Eu creo que é revolucionaria de algunhas cousas, pero no sentido positivo, non? Cáritas precisamente. Fala de 76.000 nenos galegos por debaixo do limiar da pobreza. Punto 1. Punto 2. Por exemplo, eu teño miña nai é mestra hai moitos anos, ahora fai outras cousas, pero bueno, sobre todo no rural, hai un problema no rural, e di efectivamente o que acaba de decir Perozo, que teñen detectado que hai nenos que chegan a clase sin almorzar. Eu non sei se é un problema público, pero sí hai casos. Isto é así, quero decir, eu creo que estas cousas hai nas que falar no Parlamento. A mellor o número non é significativo, eu non creo que exista un problema de desnutrición en Galicia, evidentemente, pero sí que 76.000 nenos, perdón, se remato, 76.000 nenos viven na nosa comunidade, na nosa nación, por debaixo do limiar da pobreza. Eu creo que temos un problema o suficientemente grave como para falar deso no Parlamento. E terceiro, perdón, apocalíptico, que eso sí que é titular. E terceiro último remato, que precisamente os torquemadas do recorte dos servicios sociais acusen os demais de ser a Santa Inquisición, a mí me parece como, polo menos, como para que excomulguen a alguén aquí, non? Chamoulle atención a Feijóo que votara man, Yolanda Díaz, un informe de Cáritas e non de datos do Instituto Nacional de Estadística, non? Creo que decía máis que nada por iso, pero sí que tamén se busca o titular, non? Eu creo que o recoñecemento social de Cáritas está por riba de cuestións eclesiásticas, de cuestións morais e de cuestións partidarias. O inxente traballo que leva facendo Cáritas moitísimos anos a nivel Galicia. Estoy completamente segura de que AGE no piensa eso. No piensa eso. De hecho, perdón, estou falando a miña modesta valoración, non a de AGE. Eu non represento a AGE. Quede claro. De hecho, dentro de unas semanas comienza la campaña de la renta y en la casilla donde debemos indicar si cedemos parte de la renta a Cáritas, digo a Cáritas, a la Iglesia. É a Iglesia, non a Cáritas. A la Iglesia, a Cáritas aporta un porcentaje muy pequeñiño. No es un porcentaje pequeñiño. O 5%. Sí, pero el 5%, el 95%, es mucho dinero. El 95% de todas maneras, quiero decir que non veñen da Iglesia. No creo que haya nadie en AGE que esté de acuerdo con ello. Marcar na casiña. Repito, eu represento a mí mesmo e non todos os derechos. Se falades os tres a vez, de verdade que non se entende nada. Non é marcarlo para Cáritas, Marcarlo para a Iglesia non é marcarlo para Cáritas. A ver, Cáritas. Carla, remato. No, insisto en que el debate me parece evidentemente oportuno. Me parece
oportuno el debate sobre el nivel de pobreza que pueda estar afectando, el debate y sobre todo soluciones. Soluciones. Ahora, lo que no me parece de recibo, y tú lo acabas de reconocer, es que se utilice esa imagen absolutamente demoledora de 18.000 niños muertos de hambre y desnutridos. Es decir, ¿eso no es apocalíptico? Sí que es apocalíptico, por Dios bendito. Es decir, exagerado. Es exagerado, es exagerado. Vuelvo a decir bueno, estamos de acuerdo que non nos podemos enganchar a ese argumento. O argumento empecé... importante é que para min, como galego, como proxecto de político, se queres, dunha formación política nova, que existan 76.000 nenos galegos por debaixo do limiar da pobreza, é un problema moi serio. E non é calquera dato. Non? Ya, pero non lo vamos a solucionar así, No, dende logo, donde se ten que falar estas cousas no Parlamento. Empecé a miña reflexión dicindo que era desmesurado falar de 18.000 nenos e desmesurada a actuación do presidente saindo a la defensiva da forma que saiu. Desmesurada e, ademais, creo que inoportuna. Porque hai un problema. Non é cuestión... Rafa, non é cuestión de centrismo. É cuestión de buscar e mirar as realidades e non convertir o Parlamento en unha discusión estéril e inútil de extremos. Bueno, pois ímonos do Parlamento Galego ao Parlamento Catalán, se vos parece, falamos xa de Cataluña, porque o tempo avanza e hoxe hai moitas reaccións tamén a esa sentenza do Tribunal Constitucional que xa comentamos onte, que anula a declaración soberanista aprobada polo Parlamento en xaneiro do ano pasado, aínda que si recoñece que o pobo catalán ten dereito a decidir e que o pode facer se a consulta que se organiza está dentro do marco vixente, do marco constitucional. Bueno, xe dicía Artur Mas que en todo caso ese proceso vai seguir adiante, lle pedía a oposición no Parlamento que cambie de rumbo. Bueno, pois temos consulta programada para o 9 de novembro. Eu non sei que vai pasar, non sei que pensades vos que pode pasar a partir de agora, porque non se descarta unha declaración unilateral de independencia, pero eu creo que non chegaremos a iso, non? Creo que son formas de falar, non? Entendo. Vamos ver, esta sentencia a mí chama poderosamente a atención, non a leín a súa totalidade, como imagino que ninguén, pero por las cosas... Sí, pero es que incluso hubo algún... es que hubo algún político que dixo, opinó e logo dixo, bueno, haberá que leerla. Bueno, pues entón, que opina vostede si logo haberá que leerla? Primeiro léala e logo opine. Primeiro léala e logo opine. Vamos, eu leín algúns extractos que se publicaron nos digitais e tal. A mí me resulta contradictoria unha cuestión. O sea, la sentencia anula lo que sucede no Parlamento, pero ao mesmo tempo, realmente, si ti analizas con certo detenimento as premisas nas que se move a sentencia, realmente a sentencia lo que está diciendo é que isto é un problema político, non é un problema judicial, hai quen interpreta así, non? E que como tal problema político, eu estou dicindo a miña interpretación, cuidado que eu non son nin experto en justicia, nin experto casi xa, nin en política, porque al final acabas non sabendo de nada. Bueno, nunca supe moito, pero en fin, falsa modestia. Non é falsa modestia, Rafa. A ver, sigamos. Eu chego á conclusión de que, bueno, fai unha anulación, porque non está dentro do que a Constitución, digamos, dicta, pero al final o que ven a decir é que, oiga, señores, esto es unha cuestión política, e como tal cuestión política, trátenla entre políticos e resolvan a política. E se teñen que cambiar a lei, cámbienla, porque entón nos diremos outra cosa. Pero se non cambia a lei, isto é máis ou menos o que hai. Entón, vea, eu creo que aquí, a mí me parece que hai unha cuestión importante, e es que vamos a chamarlle catalanistas que están a prol da independencia e da consulta, están facendo un labor, digamos, de captación moi importante, mientras que o goberno central... Parece que falas de sectas, captación. Que? Captación, dis. Sí, de captación. Captación parece que falas de unha secta. No, captación. É unha demostración democrática co que pode estar máis ou menos de acordo. Ti captas votante, captas moita cosa, non simplemente é unha cosa sectaria. A ver, rematamos. En cuestiones semánticas, porque senón entón xa liaríamos. Eu quero decir que aquí hai que entrar no diálogo, hai que entrar, además de no diálogo, hai que entrar en posicionamientos claros e, sobre todo, por parte do goberno central, que o goberno central está como don Tancredo a verlas vir. E que pase como el plan Ibarretxe, a ver si pasa ou a ver si non pasa. Que eu creo que o horizonte é que suceda igual que sucedeu co plan Ibarretxe e aquí paz e logo todo gloria. Pero díxame que faga unha última apreciación. Por la miña parte, moi breve, é unha última apreciación. Creo que estamos ante o derradeiro capítulo
das veleidades, por mañá, que eu considero veleidades, independentistas de unha parte da Península Ibérica. Bueno, a ver, Rafa. Non sei, parecíame estar escoitando a procuradores de Cortes no anos 73 ou así. Bueno, vale, digo, veleidades dunha parte da Península Ibérica. Que non son nacionalista e que soy iberista. Incluso dunha parte de Europa. Bueno, vamos a ver. A sentencia, eu creo que todos máis ou menos agardábamos, porque si é certo que dende un punto de vista constitucional non tiña moito pase. Eso é unha evidencia. O que sorprende foi que esta sentencia foi emitida antes de tempo, antes do que se agardaba, punto un, e despois a unanimidade dos magistrados do Tribunal Constitucional. Son datos bastante significativos. Por certo, 3 deles recusados pola maioría, por unha amplísima maioría de membros do Parlamento catalán. E unha delas é representante, por decirlo de algún xeito, do PNV. Punto 2. Dicir que se pode facer unha consulta dentro do marco da legalidade é outra evidencia máis. Non hai moito que debater sobre ese aspecto. É dicir, se a consulta se fai dentro da normativa legal, non hai ningún problema para facela. Hasta aí podíamos chegar todo. O problema é ese, quero dicir, hai unha amplísima vontade por parte dunha inmensa maioría dos cataláns representados no Parlamento de Cataluña de que esa consulta vaya para adiante. Entón, a min, dende un punto de vista democrático, decirlle aos cataláns que non teñen dereito a ir a unha consulta, eu non digo a independencia, pero unha consulta para decidir o seu futuro, non concordo moito. Eu creo que habría que adaptar a legislación, que efectivamente a día de hoxe non existe unha normativa axeitada para poder facelo, para que os cataláns se poidan pronunciar. Eu non digo para que marche esa parte da Península Ibérica, como distí, senón para que se lles dean, digamos, as ferramentas necesarias para que se pronuncien democráticamente. Sobre que? Sobre as dúas preguntas que se levan a consulta. No, eso es lo que se está diciendo que no. Eso no es posible en la Constitución. Eso no es posible. Pero que eu estou dicindo que... Es que no tienen derecho, porque no son sujetos soberanos para ello. Creo que non me escoitaches. Que se faga unha reforma constitucional axeitada para que os cataláns poidan decidir sobre o seu futuro. Eso é o que estou dicindo eu. Estou me movendo dentro do marco constitucional. Mira que a minha Constitución... Pero eso es una retórica que te muerdes, es la pescadilla que se muere de la cola. No es posible, porque eso supondría... Perdón, non é posible modificar a Constitución? Sí, pero eso supondría reconocerle solo a los catalanes que son sujetos jurídicos y soberanos. Y la Constitución lo que dice es que es el pueblo español. A Constitución di o que di ata que a reformes. E cando a reformes se diga outra cousa, entón sí, que é o que estou dicindo, eu creo que está bastante claro. Tú lo que estás diciendo, traduzco, lo que estás diciendo es que se modifique la Constitución de manera que estén todos los españoles como sujeto soberano y los catalanes como sujeto soberano aparte. Y entonces ellos os galegos se poden estar aparte tamén ou encantados. De paso está, ¿no? Eso es otro traje a medida para los catalanes, ¿no? Sí. Pues no. Porque hai unha vontade por parte do Parlamento catalán amplísima, de que se poida facer unha consulta democrática. Non unha consulta imposta por ningunha ditadura bananeira, democrática por parte da soberanía do Parlamento catalán. Por favor, quiero decir, vamos a ver. Si podes concordar ou non, pero que yo he vivido en República Bananeira. Deixa de falar a Carla un momento, ver, por favor. Carla, fala ti, Carla. Na República Bananeira. Yo creo que esa es una exageración y eso sí que es apocalíptico, absolutamente, retomando el adjetivo, ¿no? Es apocalíptico porque estamos en un Estado de Derecho y porque lo que se está haciendo precisamente es respetar ese marco general jurídico que se estableció hace, ¿cuánto? 25 o 30 años. Algo máis. Bueno, es que a mí o que me fai moita gracia dos que defendedes esa posición... Pero no puedes modificar la Constitución tú solo. No puedes. Pero quen está dicindo de modificar a Constitución ti só? Para empezar... ¿Estás pidiendo unha modificación constitucional? Vamos a ver, eu non sei se supoño que sí, evidentemente, sabes como se pode reformar a Constitución. Fai falta 3/4 partes do Parlamento Español. Pois o que eu estou dicindo que as 3/4 partes do Parlamento Español permitan unha reforma constitucional para que democráticamente o pobo de Cataluña se pronuncie. Democráticamente, que é o que non acabas de entender. Eu estou falando, non estou falando de declaracións unilaterais de independencia. Perdón, estou rematando.
rematando. Pero estou rematando. Non estou falando de declaracións, sino que estou me acollendo o marco legal e pedindo que, igual que para outras cousiñas que interesan cara a medidas da Unión Europea, se reforma a Constitución, se poda facer para que unha parte significativa da Península Ibérica, ou de Europa, como queira estar, que é o pobo catalán, se poda falar clarísimamente sobre o que quere que sexa o seu futuro. É iso democracia? A ver, por aquí, rapidamente, Perozo, logo Carla. Que nos perdemos en cuestiones absolutamente, discusiones absolutamente... Perderás ti, creo que estou sendo bastante claro. En cuestiones absolutamente estériles, me refiero al contexto general de este tipo de... Estamos rematando, todo es muy breve. Este tipo de actuaciones, como se está haciendo ahora en Cataluña, venimos arrastrando el problema catalán y el problema vasco, venimos arrastrándolo desde la Segunda República y quizás un poco desde antes también, venimos arrastrando esta cuestión. Y yo creo que si hay que reformar la Constitución, se reforma, pero dialoguen, hablen, discutan, cheguen a acordos, que é o que hai que facer, tanto entre os cataláns e o goberno de Madrid ou o goberno de los extremeños ou de los andaluces. Eu non estou dicindo o contrario. Claro, pero si é o que estou dicindo. Dentro das miñas cuestiones estériles estou dicindo o mismo que ti. Sí, que discutan sobre isto e se cadra, porque si se fai en Irlanda ou se fai en Canadá, en Quebec, por que aquí non se vai poder facer? Pois fáganlo. Aquí hai a sacrosanta Constitución, como imos modificar a Constitución. Remata Perozo e logo Carla. La sacrosanta Constitución nos la dimos hai 36 anos e en aquel momento era la Constitución que necesitábamos e tal. Xa ten bastante vixencia, 36 anos. O mellor resulta que cando se esa cuarentona non a quiere ninguén e hai que facer unha Constitución nova. Pois fagámosla, así non pasa nada. El problema é en estas liortas que nos montamos que non conducen máis que a enfrentamentos que non van producir nada. E xe digo unha cosa, eu son contrario a ninguna independencia de ninguna dos territorios que compoñen este país que chamamos España. Entendes? Eu son contrario. Pero, si hai un sector dese país que se quere dedicar a... Cando descoito xe falta de fondo o himno nacional... No, o himno nacional non... Perdón, o himno estatal. Vai sonar o himno co que pecha o faladoiro, a ver, que estamos xa casi despedindo. Dos o tres puntualizaciones. Primero, a mí me parece que la sentencia es clara y nítida y se pronuncia sobre lo que había que pronunciarse. Es decir... No es nada clara, ¿eh? Sí que es clara. Es clara y nítida porque se pronuncia sobre lo que tenían que pronunciarse. Es decir, que Cataluña no es un sujeto soberano como para poder convocar... Desde un punto de vista constitucional. Y tiene consecuencias jurídicas. A mí lo que me sorprende es que Artur Mas lo primero que diga es el proceso continúa. La sentencia... Da igual. Pero ¿sabes cómo da igual, la sentencia, decir, porque continúa. Hay que mandar o dejáis hablar. Eu non estou de acordo con Mas, pero lo que continúa é o proceso político. Hai que mandar o exército a Cataluña para que non pasen estas cousas. Pero de todas maneras lo llamativo es que estamos hablando de un presidente autonómico que entiendo que lo primero que debería hacer es acatar la decisión, la sentencia de un tribunal, en este caso del Tribunal Constitucional. Debería acatar esa sentencia. Que luego su recorrido político sea el que sea, que yo creo que tiene fecha de caducidad y tiene límite. Pero en todo caso la sentencia es muy clara. Lo que dice es que Cataluña no tiene la soberanía para decidir sobre eso. Y la soberanía reside en el pueblo español. La reforma de la Constitución, todas las que quieras, evidentemente, pero ¿quién reforma la Constitución? ¿Quién reforma la Constitución? La reforma una gran mayoría calificada, es decir, prácticamente la reforma el Estado, el pueblo español. El pueblo español. Y segundo, ¿cuándo lo puede reformar? Cuando hay unas condiciones mínimas de consenso sobre qué se va a reformar, para qué, ¿no? Y en qué condiciones. Y eso evidentemente no se da en este momento. De todas formas, sempre queda a posibilidade de mandar aos tanques a Cataluña e destituir a Artur Mas. É dicir, está contemplado tamén dentro da Sacrosanta Constitución este tipo de situación. Bueno, que mellor algúns vos gustaría. Tamén. Os tanques... A lo mejor hai algún en Cataluña que tamén le gustaría. Tíos, estás moi españolista, estou seguro que cos tanques estarías encantado. Non estou ni español. Ti sabes que eu son galeguista, pero unha cosa é ser galeguista e outra cosa é ser nacionalista. E levo 40 anos defendendo a cultura, a lingua galega, o país galego, e levo 40 anos de... Que quede claro, Rafa Cuiña. E está escrito en muchos sitios, tendo nacido en Extremadura.
Extremadura. Cuidado. Efectivamente, falando sempre galegos. Pero agora, dentro dos galeguistas de Extremadura, eres dos que máis aprecio. Eso sí é certo. Pero o que non sou é nin nacionalista nin independentista. Di Artur Mas que o proceso continúa, veremos como continúe, nos seguiremos falando del aquí na mesa. Seguro que o próximo día que veñades tamén nos tocará falar de Cataluña. Bueno, hoxe temos lo que deixar, grazas aos tres, a Perozo, a Carla e a Rafa. Foi un placer, como sempre, tervos por aquí. A todos, grazas por seguirnos. Mañá temos entrevista de tertulia. Na entrevista estará connosco o alcalde de Santiago, Ángel Currás. Falaremos, por suposto, dos papéis da Pokémon. Logo, tertulia para comentar as noticias que deixo o día. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.